Hoxe estamos con Ana, Elba e Katia para seguir a dar a coñecer outros deportes minoritarios para o gran público. Son as xogadoras do Xiria Voleibol. Que tal? Ben. Hola. Bueno, para empezar faremos o test persoal para coñeceros un pouco máis. Cantos anos tedes? Bueno, yo tengo 19. Yo tamén. Eu teño 20. O voso apodo? Yo no tengo, o eso creo. Yo creo que tampouco. Que yo sepa, non teño. Nin eu tampouco. Que música vos gusta? Pues de todo un pouco, yo creo. Pop, rock, De todo todo. de la actualidad, ¿no? Más o menos. A música en general a mí me gusta. Xa, eu podo dicir que o mismo. Non teño un xénero preferido. Película favorita? Puf, la de Elba, Postdata te quiero. Ah, bueno, o Postdata te quiero. O El diario de Noé, es que soy moi romanticona. Uf, eu teño moitas. Non A mí me gustó mucho Un ciudadano ejemplar. También. Ah, tamén. Por recordar unha así máis de actualidade, eu creo que Lo imposible é unha película moi Oh, boa. Sí, también es muy buena. O la de Origen. Origen tamén. Un libro que recomendedes? Yo, bueno, ahora mismo estoy leyendo Misión Olvido de María Dueñas y me está gustando mucho, la verdad. Ellas, bueno, leen. Yo leer leo, pero la verdad que últimamente no. A ver, eu aconsello un que é Ana Karenina, pero que, bueno, é un pouco difícil de lectura e que ao mellor a algunha xente lle pode parecer pois, ao mellor un pouco complicado ao principio, pero bueno, que é un libro, a mí gustou moito. Un lugar a que vos gustaría viaxar? Yo quiero volver a California. Estados Unidos, me encanta. Yo Australia, yo quiero ir a Australia. Eu tamén, Australia, sí, sin duda. A Sydney, sí. Bueno, ahora falemos sobre o tema deportivo. Como vos iniciaches en este deporte? Pues Elba y yo empezamos en las escuelas deportivas con Juan Ramón, que empezamos también en balonmano y también en voleibol, En el pero al final cole. nos decantamos por voleibol. Bueno, a min pasoume algo parecido como a ela, só que eu primeiro empecé en balonmano. O que pasa é que despois o ter amizades que xogaban a voleibol, pois como que me tiraron un pouco, e empecé en voleibol e bueno, gustoume e seguín xogando voleibol. É porque o voleibol e non outro. A mí, de hecho, no sé, el balonmano, por ejemplo, me parecía un deporte más bruto, más, no sé, el voleibol me gustó mucho más. Y eso que hice piscina y otros deportes, Sí, pero a sin mí, duda. a mí la verdad que más o menos igual y también tengo, mi madre jugó toda su vida a voleibol, entonces pues también como que me lo fue Influyó, quitando. claro. Sí, me influyó, pero Eu por afinidade. O sea, tiña xente que xogaba ali e como que che tira un pouco máis ir facer o deporte cos teus amigos e non ti sola. Como vos calificaríais como xogadoras? Uf, A ver, yo no me considero de las mejores del equipo, pero tampoco las peores. No. A ver, tenemos un buen nivel en el equipo. Sí, este año yo creo Tenemos que un sí. buen nivel, entonces yo pienso que más o menos hay gente que siempre destaca, pero más o menos todas. Sí. A ver, é que tampouco todas temos a mesma traxectoria. Claro. É dicir, por exemplo, eu tuve un parón, houbo xente que leva toda a súa, así desde pequena. Temos unha compañera que leva desde, o sea, moitos anos xogando, que nunca parou de xogar. Entón, claro, iso tamén é Influye. Claro. Canto tempo tedes para adestrar? Pues por ejemplo, Katia y yo, y muchas más que, sabes, estudiamos fuera, solo tenemos los viernes, una hora y media. Pero, Y por en mi ejemplo, caso, que yo estoy en Carballo, pues puedo entrenar martes, jueves y viernes. Pero en realidad el entrenamiento de senior de nuestro equipo son los viernes. Sí. Cal foi o mellor momento no voleibol? Yo creo que este, sin duda. Yo pienso que también, pero por el hecho de que Ahora estamos mucho más unidas como claro, equipo y estamos todo. mucho más unidas como equipo, muchísimo más involucradas y como que este año volvieron, o sea, personas al equipo que habían tenido parones, como a su caso y demás, entonces como que no Sí, sé, estamos más unidas. volvimos a renacer, jugar, claro, volvimos a jugar con gente que habíamos jugado hace mucho tiempo y en realidad siempre nos llevamos bien, la verdad que incluso fuera del Que nunca perdemos de Yo pienso que este año fue el que más. Sí. Ora falemos do Xiria Voleibol. En que división estades actualmente? En segunda B autonómica. Cal é o obxectivo deste ano do equipo? Pues lo que queríamos es quedarse en los dos primeros puestos para poder jugar fase de ascenso y demás y poder llegar a más lejos de lo que estamos. E disfrutar. Y Está disfrutar. claro. Pero ya que se puede. Claro. Cantas categorías ten o Xiria? Pois agora mesmo competindo estamos o senior e ten unha categoría cadete, os dous femeninas, e despois, bueno, non son categorías en sí porque non compiten, pero bueno, hai temos un pouco de todo, que son nenos de, podes dicir, Los os 5 peques. ou 6 anos ata 9, ata 10. os 9, 10, sí, máis ou menos, Los o que pasa é peques. que non compiten e tampouco hai un equipo, sabes, non son suficientes da mesma Para idade ser para equipo facer un infantil equipo, ou tal. entón tampouco están, se pode dicir que sexa unha categoría, simplemente van ali como unhas escolas, por decirlo así, de voleibol. E que teñen que facer as rapazas que estén vendo isto para que queiran unirse aos equipos? Pues acercarse cualquier día en los que entrenemos, sea martes o jueves o viernes, y a hablar con Rosalín o Bastante agregarnos a nosotros a Facebook también Que é o Xiria Volley Senior, y ya contactaríamos nosotros con Ros. Falarnos con o noso entrenador. Normalmente, donde xogades e a que horas? Pues normalmente cuando jugamos en Carballo, jugamos en la zona escolar, en el pabellón de arriba le llaman, sí, en el Vila de Noia, Vila de Noia. Y solemos jugar por la mañana, la verdad. Siempre hay Sábados o discusiones, domingos, depende. Sábados o domingos. Siempre hay discusiones porque queríamos ponerlos por la tarde y tal, porque necesitamos que, o sea, nos Que venga gusta- gente. Claro, por la y la mañana. gente por la mañana no está muy dispuesta, pero siempre está el pabellón antes para otros equipos, entonces nos toca ahí. É moi difícil o tema económico para aguantar o equipo? Buf, sabes ti ben. Este año sí. Pois mira, este ano, ao estar en segunda, pois, a ver, a cousa complicouse máis porque son moitos máis costos. Temos unha ficha, temos arbitraxe, desplazamento, é dicir, non é a mítica liga da costa que vas que o desplazamento son 50 km, non, temos que ir a Ourense, a Pontevedra, a Vigo, bueno, a verdade é que nos costou bastante, porque, bueno, a cousa dos patrocinadores está un pouco complicada coa crisis económica, bueno, ao final conseguimos, bueno, dous patrocinadores, que é Asesoría Cervantes e Xollería Brandón, e despois, bueno, fixemos unha serie de cousas, bueno, houbo moitos máis patrocinadores que puxeron Vallas, vallas, agora mesmo, pois, non teño unha lista que che La verdad que la poida gente se dicir todos, portó, o sea, tuvimos pero bueno, a pesar de que lles costou, a ver, porque eu Darnos sei porque que unha valla costa 150 150 euros, máis facela. E bueno, o día de hoxe 200 euros Non te los dá non chos cualquiera, dá está unha persona así como así, porque en realidade fanlle falta a él. Non, pero bueno, ao final, pois, tras bastante sacrificio, porque La verdad que nos lo recorrimos nosotros puerta por puerta, recorrimos Carballo inteiro e máis. y alrededores. E bueno, intentamos facer algunhas cousas. Con lo de los calendarios, por ejemplo, y tal. Claro, por exemplo, fixemos un calendario, bueno, que está aquí, que xa o viría Ya a puestos a xente. promocionar. Sí, bueno, que, bueno, son unha serie de meses con fotos nosas de Marta. unha Claro, serie de las meses, tiendas. bueno, que son tendas de Carballo, tanto de roupa como de peluquería, como ópticas, bueno, hai infinidade Que delas, nos están encontrando. aquí todas, non sei, non é imposible que se aprecien, pero bueno, podes dicir algunhas, pois da Mena, Kira, V, Meigaio, Alessi, o sea, un montón delas que bueno, que nos deron unha aportación económica por promocionar os seus produtos no calendario. E que tal o pasache de modelos? Fue lo mejor, yo creo, ¿no? Lo pasamos pipa. Yo personalmente Lo papá. lo pasé pipa. Fue muy estresante porque date cuenta que somos 10 personas en el equipo, teníamos que ponernos de acuerdo con las tiendas en las que teníamos que sacar las fotos, con la gente con la que íbamos a sacar la foto, con la fotógrafa. Fue muy estresante. Y claro, después teníamos los fines de semana y los viernes porque la gente está afuera. Fue estresante, pero en realidad yo Pero se pasó bien, me lo sí. pasé pipa. Incluso ahora vendiéndolos te ríes. O sea, Sí. A ver, era unha iniciativa que non que era novidosa, e que, bueno, que para nós tamén supuxo moito porque foi traballo que fixemos casi Todo nós. prácticamente nós, non é ver unha cousa así que chama tanto que a xente lle gusta. Que además que todo, como quien dice, La quedó gente todo, aporta, joder. quedó todo en En familia general. porque la fotógrafa juega en nuestro equipo. O sea, El del diseño, ¿sabes? También juega con nosotros los viernes. Sí, también bueno, foi es xogador parte do voleibol, del claro. equipo, o sea que como que foi Moi unha cousa bien. moi, sí, moi familiar. Muy en familia. E onde podemos conseguilo para darvos esa axuda? Pues- Contactar con cualquiera de nosotras, yo qué sé. Sí. Mediante Pero bueno, hai que Facebook- darse sí, prisa bueno. porque Sí, nos lo Bueno. quitan de las manos. Xa casi Pero mediante casi. Facebook, con el Facebook del Xiria Volley Senior. Sí, Se poden, piden, hai poden problema. pedilos. Tedes que facer segunda edición, non? A ver, ojalá que Pues sí. sí, incluso, Yo también. incluso lo comentamos porque, Ojalá que o sí. sea, hicimos una, además que fue bastante grande la cantidad que hicimos, pero Sí, se vendían bastante fue un rápido, boom la verdad. bastante. Todo el mundo como que se desilusionaba, pensaba que era más, ¿sabes? Sí, más enseñando, ligeras más de tal. ropa, ¿sabes? Pero claro. Pero no, la gente es, ya no solo por ayudar, sino porque es gracioso, ¿sabes? Que Claro, es una iniciativa nueva, entre comillas. Sí. Bueno, pois moitas gracias, que teñades moita sorte no que queda de liga. Muchas Vale, gracias. gracias.